Transitar la ruína é un durísimo pero catárquico percorrido por todas as etapas do duelo, un percorrido que facemos hoxe da man da súa creadora, Neves Seara. Neves, transitar la ruína comeza diante desta composición. Coméntanos un pouquiño que é o que podemos ver. Bueno, transitar a ruína é un proceso de duelo por as sete etapas do duelo, ¿no? Que están representadas aquí cada etapa por unha das pezas. Por iso hai que entenderla sempre na orde que vamos a ir contando, ¿no? Esta primeira peza é a do deserto, ese momento árido e cru onde te atopas cando recibes como a situación que te provoca despois o duelo, non? Cando tes esa devastación, ese abismo, esa sequedade, esa situación tan dura, non? E tan seca, non? Está representada aquí polas pezas que vedes no chan, son ramas de árbores desecadas pola area, non? Que fun atopando en diferentes camiños pola natureza e demais, e diferentes caixiñas que cada unha delas alberga unha fotografía das que fun tomando estes últimos anos de forma inconsciente, porque non eran tamén achados que eu iba topando, non? Igual que as ramas as iba collendo de forma intuitiva, as fotos tamén. Nunca, esta exposición nunca foi un proxecto pensado previamente, sino que foi como unha recopilación de historias e de metáforas, non? Entón, cada unha das caixiñas ten unha fotografía e un verso dun poema. Unha primeira visita rápida á exposición deixanos intuir que esta exposición pode ter unha orixe en algo que lle sucedeu ao artista, non? É unha exposición en primeira persoa? Sí, sin dúda. Todas as obras que eu fago falan desde a primeira persona por unha cousa fundamental, que eu non fago obras, sí é a miña profesión, pero non fago as obras porque sexa a miña necesidade laboral, sino é unha necesidade catárquica para comprender os meus propios procesos, non? Entón, todas as obras que eu fixen na miña vida foron eso, pero en este caso, en concreto, moitísimo máis consciente, precisamente porque o tránsito dunha ruína é a representación metafórica de todos eses estados que eu necesitaba facer para visualizar, tocar e transitar e, por fin, trascender para deixar atrás todas estas dores e todas estas emocións, non? Na exposición podemos ver que hai pezas que a simple vista non teñen nada que ver unhas cas outras. Fotografías, agora estamos diante duns camisóns. Sí. Non teñen que ver, pero ao final teñen que ver, porque ao fin e ao cabo todas foron recolectas que fun xuntando todos estes anos e van todas acompañadas de poesía, non? Estas poesías, como podedes ver, as tedes incluídas nas pezas ou ben nun texto pegado na parede ou ben aquí nas propias telas impresas, non? E como veredes en todas as pezas, sempre hai fotografía. Esa fotografía son outros achados que fun atopando estes anos, non? Que instintivamente iba tomando esas imaxes e non sabía moi ben que iba a facer con elas, non? Pero ao final eran todo como grupos temáticos, cada grupo dunha metáfora diferente. No caso anterior eran espellismos, neste caso son camas en habitacións abandonadas de casas en ruínas, esas camas que se desfán, esas camas que son o espazo máis íntimo que pode existir en calquera civilización, non? Porque é o espazo onde ti te entregas o sono, te entregas co teu amante ou a tua amante e te entregas tamén a enfermidade, os soños, en moitas ocasións tamén ao nacemento, non? Neste caso é unha entrega do arquetipo femenino representado nestes camisóns a situación desa emoción
da cama que te atrapa, pero que te atrapa porque ti o que levas a esa cama é esa inmensa dor, non? Esa inmensa emoción que ao final que te come, non? Tres aulas con tres fotografías dentro, se antes falabas de atrapar, ese verbo penso que cobra máis significado todavía neste recunchiño, non? Sí, precisamente por eso vai un pouco despois daquela peza, porque nese tránsito do duelo, das situacións nos que estás ti tan vulnerable, ás veces sintes que atopas unha especie de espazo seguro que ao final te atrapa e te asfixia. Por eso tamén as fotos que hai dentro son dúas ventanas que non se poden abrir porque están dentro dunha xaula e non sei se percibides aí que hai un calendario antigo dunha casa en ruínas que atopei que se quedou ali conxelado no tempo nesa cociña en ruínas, non? Claramente chegamos a un punto onde o que toca é empezar a facer. Efectivamente. Isto representa para min esa fase precisamente na que, bueno, intentas salir un pouco desa situación, non? De encerramento personal facendo. Neste caso, para min foi un modo de facer no meu proceso erróneo, porque quixen facer moito, moi rápido, demasiadas cousas cada vez, non? E desde un sentimento que non é o adecuado, que é a do enfado, non? Desde o enfado sí que é verdad que ganas enerxía, ganas forza, pero non ganas algo que enraíce, non? Entón, aquí atopamos un verso duro, moi duro, non? Que di oriné sobre el desprecio. Que precisamente esa catarse que eu intentei facer desde o enfado de pois aquí, si me fixeron mal, pois aquí vou a desfacer, que ao final non é outra cousa máis que ahondar máis na ferida e na ruína. Nos atopamos nun momento, empezabas a refacer na anterior peza que vemos aí, instalada, e agora atopámonos cunhas cuantas maletas. Sí. E un espello. Sí. Despois de refacer, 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 ao final, claro, a miña intención foi salirme do esquema habitual, non? E hasta que me batín cun espello moi grande, que o espello é un símbolo, unha metáfora moi importante tamén nun proceso terapéutico, non? Que se refire a que te atopas o espello en todas as outras situacións que se te repiten na túa vida, que non é máis que unha advertencia que te está dicindo que ti non cambiaches o patrón, non? E, de feito, todos levamos nas nosas espaldas unha mochila cargada cas nosas cuitas do pasado, cos nosos traumas, cas nosas historias, non? E aí é o que se representa nesta peza de forma moi evidente, non? Estamos diluindo penas, diluindo o duelo, en que momento nos atopamos agora? Pois xa contra o final, no que non queda máis que asumir que a noite máis oscura, por iso está esta lampariña aquí, que se me rompeu de forma tamén sin ningún tipo de pretensións. Se me rompeu cando estaba terminando de facer as obras, non? Nese último proceso que te comentara, eu nas miñas fases tamén pues, acabei cortando o pelo, tiña o pelo pola cintura, cortei o pelo, nese querer soltar o meu bagaje anterior, non? Entón, tiña agarrado o pelo, tiña lampariña, tiña os meus diarios cas poesías, que era o último que estaba producindo, non? E non, despois de reflexarme neses espellos tan importantes e sanadores, que foron duros, moi duros, pero me reflexaron esa oscuridade, esa noite na que eu seguía sumida, inda que quixera aparentar outra cousa, non? Entón, esta peza, aunque é unha das máis pequeniñas, é a que representa ese soltar. Soltar esa noite, soltar ese cabelo, que é a representación do que era eu no pasado, non? E a foto que está aquí con este verso é asumir que fun quemada nunha fogueira, pero que xa está, que xa fun quemada e agora podo resurdir desas cinzas, non? Hai moita natureza nesta exposición e hai un mensaxe, sobre todo, catárquico. Efectivamente, sí. Unha vez que sales un pouco desas cinzas, non? Ao final,
como xa expliquei antes, todas as pezas foron acompañándome neste camiño. Non fun eu as que as creí, sino que simplemente as recollín e as puxen en conxunto, non? E o que me din conta cando estábamos xuntando todas as fotos para a Expo e demais, foi que nesta última tempada, os últimos meses, o que buscaba sempre era a natureza nesas ruínas, non? As outras veces sempre eran os obxetos, a natureza morta, todo decadente. E nesta volta era sempre buscando un pouco esa cousa que renace. Bueno, aquí temos as sementes garradiñas. Son ademais unhas sementes moi bonitas. A veces son quen de abrilo porque me quixen deixar ben envolto. Bueno. Esta é a representación para min de todas as mulleres. E o poema versa así: Nos sepultan bajo culpa, miedo y delirios, nos siembran en los desiertos más vastos, pero ocultas bajo la tierra árida somos montaña y raíz, semilla y vientre. Nuestro glaciar riega hecho llanto, rompe nuestra cárcel. Gota a gota lamemos nuestra ruina, alimentamos la tierra, brotamos hacia el sol, agrietando los muros acompasadas, todas las mujeres olvidadas.